Por eso pedimos premura, claro, pero a premura estamos pedindo desde fai 5 anos. E seguimos. E agora, este goberno leva 2 anos e 4 meses. Bueno, xa íbamos a estar fai 2 anos no Sánchez Aguilera, e logo vamos estar fai 1 ano, logo vamos estar no mes de outubro, e agora a última noticia que teño, que é do alcalde, que foi durante Spinnaker, cando puñemos a balea común ali, ou parte do esqueleto, que me dixo que a verse en abril. Bueno, eso quere decir que outro inverno máis ali. Señor Zaera, ¿cuál es el estado del Ateneo? Bueno, o estado do Ateneo é o estado físico en canto a sobre todo algunhas zonas, como é a biblioteca, como son as paredes laterales do fondo, xa saíron hai pouco na prensa, andan incluso por aí por internet tamén. Tamén hai o espectáculo da serie de cacharros, de cubos e outra serie de instrumentos para a recollida das goteiras, en fin, todo eso está por aí tamén. Tamén como anécdota, hai uns meses recibimos unha oferta de non sei se era socio, pero nos mandou un correo no que estaba disposto a comprar todos os cacharros que había ali de recollida de augas por 1.000 euros, pero cando xa non fixeran falta. Claro, é un pouco de decir, a ver se espabilamos e resolvemos o problema. Ben, o problema, a rehabilitación do Ateneo ven de lonxe, ven de xa o ano 2004, teño aquí precisamente a revista, no segundo trimestre do 2004, falábamos e poñíamos aquí unhas 2 páxinas, un Ateneo para o século XXI, un artigo onde expoñía sintéticamente, con unhas imaxes de planos, a rehabilitación de todo o edificio, esta rehabilitación aprobada por unanimidade, xa cando gobernaba Xaime Bello, onde vai, refrendada despois polo goberno seguinte de Juan Juncal, con diñeiro da Xunta que saleu no boletín oficial, que había 1 millón de euros daquela para esta rehabilitación. E, bueno, pois, xa o dixen un montón de veces, sempre que teño ocasión, repito, que é así. Pois o alcalde Juan Juncal dixo que non, para él non consideraba necesario gastar diñeiro público nunha entidade privada. Dixo, bueno, entidade privada, depende quen a considere como se considere. Bueno, o resumo é que isto quedou parado e aí quedou. Ahora temos o que nos acaba de decir Ángel Mato. Eu creo, naturalmente, que o teño que creer, tamén falei co alcalde, todo isto está en marcha, vai así. Pero, bueno, eu quixera transmitirlle á corporación, a través de Ángel Mato, que, a mellor xa o teñen pensado, pero lle dou a idea de aplicar, xa que estamos a falar do barrio da Madalena, como conxunto entre o cal está tanto o hospicio como o Ateneo, aplicar a filosofía, pero con efectividade, non como se aplicou hasta ahora, que plantexaron para o barrio de Recimil. O sea, coller un edificio, o Bambú Club, como bandeira, como experiencia, como exemplo de rehabilitación, que é o que xa hai anos que iban a facer, non sei, parece que tamén eso vai a facerse, pois que colleran tamén estes 2 edificios, Ateneo e Hospicio, como modelo de rehabilitación para o barrio en xeral. Porque, claro, no barrio hai moito que rehabilitar, moitos, hai mellores que os outros. E hai que alguna vez saleu na prensa ou se comentou comentarios, etc., que os que teñen que implicarse na rehabilitación son os propietarios das fincas, os propietarios dos edificios. Os propietarios, uns poderán, outros non poderán. Hai que buscarlle mecanismos de estímulo para que algúns hai, pero habrá que buscar máis. No caso do Ateneo e no caso do Hospicio, xa os houbo e os ten que volver a ver, porque o propietario é o Concello. Somos todos, pero vamos, é o Concello responsable. Entón, ele é que ten que dar exemplo aos demás propietarios e facer a rehabilitación que corresponde canto antes, porque os edificios van deteriorando, pero no caso do Ateneo neste ano se notou moito máis e cada ano se nota máis.
están xa desconchados polas paredes, polos teitos, en fin, que xa a sala de exposicións é un problema, porque quen colga un cuadro debaixo dun sitio onde pode caer agua por encima, non? E o caso, a biblioteca está con unha situación que é insostible, non? Pero ademais deso, xa entrando dentro da rehabilitación que consideramos que está xa e que se vai, vamos agora, despois de 5 anos, un mes ou dous nos vai a causar moitos problemas, pero sí que, ademais de esa rehabilitación, tal como está no proxecto, hai que considerar algo que incluso un día falamos así a medias, Ánxel e Maseu, considerar que no Ateneo hai moito material, hai moitas cousas, hai moitos documentos, hai moitos libros, hai moitos equipos informáticos, esculturas, cuadros, pinturas, todo eso. Entonces, a hora da rehabilitación hai un problema que, por suposto, os 3 empregados que hai no Ateneo e a directiva, xa homes de idade como son eu, pois non podemos pensar, non podemos resolver a dinámica que exixe todo ese proceso, que é dicir, traslado de todo ese material para un lado, traslado para outro, en fin, eso hai que buscar a maneira de que o propio proxecto cubra e contemple a mecánica, a secuencia, para que eso se faga en condicións. Porque tamén non é calquer tipo de material, material delicado, que hai que tratar axeitadamente, e que entre dentro do proceso de rehabilitación o traslado de un sitio e a recuperación para outro. Entón, ese tamén é outro reto que lle poño encima ao concelleiro para que eso non se deixe, non se vaya a decir é que o Ateneo non moveu as cousas, non cambiou, non, eso hai que telo previsto no conxunto do proxecto. Bueno, antes de que les conteste, me gustaría también plantearle otra pregunta, y es que, bueno, estas demandas vienen de antes, ustedes simplemente cogen el testigo, pero aún así, cuando ustedes llegan al gobierno, ya hay estos problemas. Llevan 2 años, esos 2 años no pudieron... Esos 2 años son 2 años trabajando y muy duramente en esos 2 proyectos, que son 2 proyectos tremendamente ambiciosos. Se me permite, vou falar en galego por respeto a... Por respeto a Galicia, efectivamente. Son 2 proxectos que teñen a súa complexidade e, polo tanto, son 2 proxectos que hai que facer con moito cariño e moito cuidado. No caso concreto do hospicio, como comprenderá, ese edificio vai a presentar un proxecto, ou presenta un proxecto que xa está enriba da mesa, xa o temos completamente rematado. É un proxecto de rehabilitación integral do espazo para dotar precisamente a cidade de Ferrol dun espacio versátil, suficientemente traballado como para permitir que ali se podan ubicar pois dende un salón de actos ata digamos, un centro cívico ou inclusive unha biblioteca, non? Como saben, tamén están pechadas as vías de financiamento, hai un orzamento pechado para ese edificio, para o edificio do hospicio, e, polo tanto, respecto á súa pregunta, lle teño que decir que ao longo destes 2 anos conseguimos o que foi imposible conseguir anteriormente, que é unha vía de financiación clara, e, por outro lado, facer un proxecto axeitado para ese edificio noble do hospicio. A segunda fase, o pabillón dos nenos, que como moi ben dicía Paulino, é un edificio de menor valor patrimonial, pois efectivamente nunha segunda fase se vai a transformar pois nun centro distinto, máis moderno, require a modificación puntual nese ámbito e, polo tanto, ten unha complexidade lixeiramente distinta. No caso do Ateneo, hai que ter en conta que no ano 85 xa se fixo unha primeira rehabilitación. Para falar con propiedade, foi unha restauración, porque nese caso o edificio sufrira ao longo dos tempos, sufrira pois moitas variacións e modificacións, reparacións distintas, se transfigurara precisamente aquele edificio inicial do século XVIII pois nunha